nos vamos a estar do lado dos veciños e vamos seguir reivindicando o que entendemos que o noso dereito a capacidade ou a posibilidade de que teñamos esa titulación no campo de Ourense. Poñede todo o que podades do vosso lado para que non sexa un novo retraso, eu xa non digo un novo engano, pero de verdade é que ao final estes días falamos do museo, pois o museo cerrouse no ano, creo que no 2003 para unhas reparacións e levamos 10 anos con o museo arqueológico cerrado, ou 20. O AVE ibas a estudiar o soterramento, estuvo parado por soterramento e ao final o soterramento era irrealizable desde o primeiro momento. O ano pasado, a fin de anos, íbamos ter inxeniería física e por un motivo ou outro non o vamos ter. Vamos a ver, alcalde, non vamos a discutir aquí, non é o momento, creo que, de facer política, cando ademais diríamos que en este caso foi o Partido Socialista o que paralizou as obras do cuestión. Non é o momento, alcalde, non vamos a discutir aquí. Non fagamos interferencias políticas porque en todo caso estaríamos negando a autonomía ás propias universidades e iso o que máis me sorprendería, que é un traballo que ten que partir da propia universidade e a partir de aí todos podemos darlle apoios evidentemente como ourensáns, como cidadáns ou evidentemente como institucións.